Boas. A consideración do galego como lingua independente do portugués xera algúns paradoxos que tenderán a ir a máis á medida que o galego se fragiliza na nosa sociedade. Pois hoxe en día, mesmo para quen defende esa postura, ensinar moitas características do galego é máis fácil a través de libros portugueses que dos propios galegos. Basta pegardes en cualquier libro infantil que conte con tradución galega e portuguesa, como faremos hoxe en galego de todo o mundo. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. Isto, que xa era unha evidencia para quen tivese unha perspectiva reintegracionista, pois non tiña dúbidas, por exemplo, de que os verbos viver, dicer e escrever foran sustituídos na Galiza polas formas castellanas vivir, decir e escribir e, por tanto, só poderían ser restauradas na Galiza a través do portugués. Non o é tanto para quen non tiver esa perspectiva, que tenderá a considerar verdadeiramente galegas só aquelas formas que comezaran a ser ensinadas como tais na escola a partir dos anos 80, como por exemplo o infinitivo persoal, dando por perdidas todas as outras que xa chegaron ao século XX no limite da desaparición. Ora ben, tal como aquelas, tamén o infinitivo flexionado acabou sucumbindo, só que no século XXI. Chegou perfeitamente vivo ao noso século na xerazón dos nosos bisavós, mas, inexistente en castellano, pasou á xerazón dos nosos avós só de forma fragmentaria nas zonas máis rurais. Mais tarde, cando os nosos pais quixeran recuperalo, entrou con forza no ensino do galego, mas xa non daba para parar o seu esmorecimento. Por qué? Pois porque non bastaba o coñecemento teórico. Era preciso que fixese parte da lingua viva para continuar a ser un modelo que as novas xerazóns de galego falantes conseguisen reproducir. Mais unha vez, o corte radical coa lingua portuguesa imposto pola filoloxía galega foi determinante para acentuar o declinio. A ortografía e a ideoloxía do galego e o portugués seren diferentes dificulta a partilla de input a un lado e outro da fronteira. E sen o input de unha variedade en que estas formas verbais conserven a vitalidade, non restan moitas posibilidades. Así que hoxe en día dáse o paradoxo de que, aínda que se trate de un trazo da lingua igualmente emblemático para galego e portugués, e aínda que responda ás mesmas regras nas gramáticas a un lado e outro da fronteira, un portugués non consegue manter unha conversa sen usar o infinitivo flexionado unha ou dúas veces por minuto e un galego podería estar a falar toda a vida sen o ter proferido unha soa vez. Vexamos a diferenza comparando o uso do infinitivo flexionado en tres obras da editora Calandraca, aproveitando o facto de contaren con un original galego traducido para o portugués na mesma editora. Os tres porquiños, a cebra Camila e unha longa viaxe. Son libros con pouquiño texto, mas suficiente para comprobar cual é a tendencia, pois no conxunto das tres versións galegas non encontramos niñún infinitivo persoal, en cuanto no conxunto das portuguesas, 12. Nas primeiras, as frases que peden o infinitivo costuman ser sustituídas por outras, decalcadas do castellano, mas tamén temos algúns casos de incorrezón, segundo o clásico criterio da gramática galega, marcadas a cor, pois o infinitivo aparece sen flexionar a pesar de non compartillar suxeito coa razón principal ou surxir antes que esta. En definitivo, quen quiser transmitir este modo verbal ás seguintes xerazóns só o poderá facer a través do portugués, porque afora este zons podemos consideralo quase desaparecido da literatura infantil. E diredes vos, non me parece que só por esta característica valla a pena ler en portugués. Infelizmente non é só iso. Há excepcións, non cabe dúbida, mas na maior parte dos contos de literatura infantil o que hoxe encontramos é unha tendencia a incluir as formas do galego coincidentes co castellano, mesmo algunhas consideradas erradas pola propia gramática galega. Sen sair destes tres contos, o normal é termos empezar por comezar, mirar por ollar, quedar por ficar, poñer por por, espertar por acordar, rayas por riscas, aire por ar, adornar por enfeitar, quen tivera as por quen me dera ter asas, na porta por a porta, ganas de por vontade de, etc. Salteadas con formas hiperenxebles como orela, decatar, tebroso, que mal conseguen disfarzar a deriva. E que ninguén pense que estou a asinalar. Non, lonxe diso. Aquí non ten culpa ningún tradutor nen escritor. A responsabilidade é toda de un sistema que nos afasta do portugués por decreto, de un input vital para sobrevivermos desde hai máis de 40 anos. Non fago máis que atopar xente distinta, que a mesma teima que a min.
máis que ouvir outras voces.